As últimas actuacións desta fase, e a ver que pasa. Xa cumpliron, xa nos emocionaron. Señores do xurado, están nas vosas mans. Claro, agardo que a vostedes tamén lles acontecerá o mesmo. Claro, o que pasa que... E o xurado seguro que tamén se emocionou, pero teñen que tomar unha difícil misión que é a de puntuar. E en función dos puntos que leven Pablo e Ana, vai haber unha consecuencia definitiva na táboa. Andrade, tócame a mí. Empezas ti. Vale, boas noites. Que tal, Ana? Esta actuación xa me parecía repetida porque alá polo mes de outubro xa vos tocou cantar xuntos a Pablo e a ti. Si quero recordoche a puntuación que sacaches ti, que sacaches 3 seises do xurado, 18 puntos. Se hoxe sacas a mesma puntuación estás fora, non pasa, xa o sabes, non? Porque hai un corte aí de 21 para arriba. Está claro que non se pode dudar que ti vas coller moitísima experiencia neste concurso, porque se te vas en esta fase vas a ser a primeira recanteira que se despide 2 veces neste concurso. Algo totalmente inédito no concurso de recantos, porque non ocorreu nunca que eu recorde nestes 4 anos que estou eu, polo menos. Bueno, de Elma, que lle mando un biquiño desde aquí. Si, mandamos a Elma un bico grande desde aquí, pero houve de retirarse. E efectivamente hubo unha repesca. Vendo que sacaches un 6 na primeira fase, a evolución, a verdade, é que non foi moi grande. Eu penso que non melloraches moito. Algúnas cousiñas, sí. Entón, a ver que pasa, porque son o primeiro en votar e sempre queda o resto da xente e todo eso. Melloraches un pouquiño e vou votar en función desa millora, pero non sei se chegará, vale? Un 7. 7 puntos para abrir o marcador de Ana. A ver. Xosé Manuel Piñeiro. Querida Ana, sempre con problemas co pinganillo, non sei que... Non tiña problema, non. Preferías escoitar. Arranquei cos 2 por si tiña problema, normalmente sempre canto con un solo. E como vin que me oía ben, saquei un pinganillo. O certo é que, indistintamente de como quedes, agora sí que se che ve con respecto a aquelas primeiras fases, que estás tranquila, que estás disfrutando, dame a impresión de que isto síntelo xa... Non como un premio, porque eso sería como decirche que non tes méritos para estar aquí, que si os tes, pero de alguna maneira sí que se prolongou a túa estancia en Luar, na Televisión de Galicia. Eu creo que eso é para festexalo como ti o faz. Repito, indistintamente dos puntos que che demos, eu hoxe vinte moi contenta, decir, como debes estar por algunha das actuacións que faz con teu irmão, non? Con estrellas, non? Sí, 2 estrellas. Llámenos. Claro que sí. Contraten a xente de Galicia, efectivamente, e a xente nova que é importante. Entón, para min eso é o importante, indistintamente de que, bueno, a canción pudo sair mellor, pudo igual estar mellor levada, con máis garra ou con menos. Aí a señorita Pepi se encargará de darche seguramente as precisións en canto a tonalidade, a posibles desafines e demais. Pero, bueno, a min gustoume, pero sobre todo gustoume a actitud que tiveches hoxe no escenario. Sigue así, porque esa é a actitud vital. Vouche dar 7 puntos, pero non a boa, porque vexote estupenda, vale? Levan 14. Para Ana, polo de agora. A ver. Oi, Tania Fuego, non quería eu estar... No teu lugar. No teu lugar, no. Tania Fuego sempre lle toca escunchar as castañas. Tocou ya ela, non... Que lle vamos a facer? Isto foi así... Compadezo, Tamén é a que máis sabe de música aquí. Canta, bichos como canta, con Rocío Jurado, con quen faga falta. Canta moito esta nena. É son número 1 en Argentina, cuidado. Efectivamente, número 1 xa na Argentina, E pronto vai ser en España. Moi pronto. Foi fantástico, Ojalá que todos o vexamos. Que sexa este ano. Bueno, a ver, Tania Bueno, Fuego, vamos ao difícil que vamos, misión, que non é fácil isto. Difícil misión. Ana, como xa está todo dito, como ben dixo Piñeiro, si que podía estar un pouquiño mellor cantada para min, para o meu gusto faltouche un pouco de rock and roll, nena. Sabes, a chulería esa do rock and roll, esa maneira de rasgar a voz, incluso algunha vez, non tan característica dese xénero.
Pero ao largo de todo o concurso demostraches que és unha rapaza loitadora, perseverante, traballadora, eu anímoche a que sigas porque se ve unha moi boa melloría en ti. Tuve unha ocasión de falar algunha vez contigo fora, por aí por atrás, e a verdade é que me caes especialmente ben, pero bueno, hoxe... Despois de todo bonito, atención, atención. Vou a facer o traballo de Andrade. 6 puntos, así que un total de 20 puntos para Ana Alguna Fanego. vez le tiñan que caer a bucheos a ela, tamén é certo. Pero a mí sígueme facendo gracia, decir, eu estaba, por suposto que non sei o que iba a puntuar, pero tal como ia de piropeando, dixen, verás como lle calza un 6. No, porque se somos consecuentes coas actuacións, eu sempre miro as actuacións do resto dos concursantes, non como se fora unha batalla entre dous, senón entre todos. Non me parecería xusto con respecto a, por exemplo, Elena ou Rosetta que... Non fai falta que te justifiques. No, hombre, É que non fai non é falta. justificación. Non, eu digo para que a xente me entenda, se quere, e se non, tamén acepto os abucheos. Eso sempre. Vamos con Pablo Couto. Aí sempre estamos dispostos ao que faga falta. A ver, Pablo Couto.